O Taller Alecrín e o Concello da Pobra celebran o Día Internacional da Danza co espectáculo Emocionate co baile. Mañá xoves, aproveitando o día festivo, os alumnos e alumnas de Alecrín ofrecerán unha clase aberta para todos os interesados. A danza tomará mañá a Pobra co espectáculo Emocionate co baile. Concello e Taller Alecrín organizan este evento que se desenvolverá tamén na fin de semana en Ribeira para promover a danza na xuventude. Unha actividade que conta con diferentes beneficios non só físicos, senón tamén emocionais. Nos parece importante o baile e eu desde Cultura pois este ano acollín esta actividade, Francisco ma propuxo e máis Lola, e bueno, acollémola dende a Concellería e creo que está funcionando ben. E bueno, pois é darlle esa visibilidade que se merece no Día Internacional da Danza, porque pensamos e creemos que ten numerosos beneficios, tanto físicos como emocionais como sociais, non? Pois físicos, pois pode ter unha flexibilidade, un traballo ao final pois coa musculatura do corpo, porque ao final non solamente é o deporte o que nos fai estes beneficios, senón que o baile tamén ten moitos, pero tamén ten emocionais. Poñer en valor o baile e a súa importancia é o principal obxectivo do Taller Alecrín. Nos gusta moito que nosos alumnos participen en actividades deste tipo e o que pretendemos con este Día Internacional da Danza. Son os alumnos tanto de baile social como de line dance os que van a facer como unha clase aberta e vades a ver que en realidad eles que non son protagonistas en plan expectación van a pasar un día ca xente como se fora unha clase. O evento será mañá xoves 1 de maio ás 5 da tarde. A ubicación, iso sí, dependerá do tempo. Se a choiva concede unha tregua, celebrarase na Praza Alcalde II Durán. De chover, trasladarase ao pabillón do Colexio Salustiano Rei. Emocionate co baile consistirá nunha clase aberta na que o Taller Alecrín pretende ensinar aos interesados os diferentes tipos de baile e os seus beneficios. Emocionate co baile é unha mostra de line dance e baile social. Line dance, como sabedes, é esta modalidade individual de práctica en grupo, e baile social é a nosa etiqueta para estes cursos que facemos para a parella, onde mesturamos tango argentino, swing, bailes latinos, estándar e outro tipo de actividades de baile de parella. Este ano, o fío do Día Internacional da Danza, que se celebra desde o ano 82, en honor a Jean-Georges Noverre, que foi o primeiro que introduxo este sentimento ou esta emoción no baile. Foi o